Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é martes, día 10 do mes de xuño. En a radio e na televisión de Cerceda imos a ir nas noticias máis destacadas de carácter local. Hoxe falaremosles da apertura do Parque Acuático, porque abriu unha xornada de onte nunha nova temporada e hoxe xa son casi que 1000 os nenos e nenas que van ou se achegaron hoxe, ou se están achegando, mellor dito, ao Parque Acuático. De iso falaremos como da comunicación das cachelas do San Xoán, que son obligatorias. As comunicacións para poder realizalas están a tempo de facelos. Lembramos tamén que sigue aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán que organiza o Concello. Xa comenzou a actividade de verán saudable, mellor dito, comenzará hoxe a actividade de verán saudable, están a tempo tamén de inscribirse. Falaremos de ofertas de emprego, de festas, porque a fin de semana que ven xa volve a haber festas no Concello, e tamén un festival de música. Falaremos de un campamento digital, da exposición de legos que se pode ver na Biblioteca Municipal e da listaxe definitiva da guardería, e agora teñen que facer e formalizar a matrícula. Se leva unha campaña de control de pombas no casco urbano de Cerceda, a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva o mes que ven e das axudas á natalidade. Falaremos tamén nos deportes de unha boa noticia do equipo de fútbol de Ginebra, de Cerceda de Ginebra, o equipo senior que acadou o ascenso á terceira división, que ven sendo o que aquí é a primeira en Galicia. Noraboa a eles, e tamén no tempo, porque para mañán xa teremos tempo revolto, donde haberá nubes e posibles precipitacións treboentas. Onte tiña lugar a reapertura do Parque Acuático nunha nova temporada. Dende as 12 do mediodía ata as 8 da tarde xa permaneceu aberto, con escasa ou pouca afluencia de público, debido evidentemente que era luns, pero xa a partir de hoxe, para os próximos días, hoxe en concreto, son casi que 1000 nenos e nenas que veñen de diferentes colexos de Galicia, de institutos e de colexos, para ter unha excursión de fin de curso e achegarse ao Parque Acuático, donde o tempo hoxe, de momento, pois é propicio para disfrutar desta magnífica instalación. Unha instalación, insistimos, das grandes atraccións de ocio que ten Galicia e incluso no noroeste da Península Ibérica. Así que sigue habendo xente de todos os lugares, xa hai moitísimas excursións programadas para o que resta deste mes, e lembramosles que as entradas poden acadalas a través da páxina web do Parque Acuático por internet ou ali mismo na taquilla, na entrada. Hai entradas normais, hai tarxetas regalos, hai bonos, hai descontos por familias numerosas, etc. Todo elo poden consultalo na páxina web do Parque Acuático, que xa comenzou a funcionar con normalidade dende a xornada de onte. Agora pasamos a lembrarlles que todos aqueles que queiran facer as cachelas do San Xoán, as fogueiras na noite do San Xoán do 23 ou 24 xa deste mes, teñen que facer unha comunicación previa, segundo a normativa. Así que todos aqueles que queiran facer unha fogueira, unha cachela no San Xoán, teñen que facer unha comunicación previa no Concello. Será, en este caso, ata o día 20 deste mes o prazo que teñen para facelo. Poden facer esa comunicación dicindo o lugar onde van a realizar a fogueira e unha persoa responsable a través de correo electrónico na dirección da Oficina de Medio Ambiente, que é medio.natural@cerceda.es, ou chamando por teléfono, tamén o teléfono de Medio Ambiente polas mañáns, o 881 04 67 76. Dende o Concello tamén lles darán unha serie de normas, unha serie de recomendacións a realizar para garantir a seguridade da mesma. O prazo remata, como decíamos, o día 20
20 de este mes de xuño, ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, é dicir, do 23 ao 24. Fora desa data, deberán solicitar permisos de queima chamando ao 012. Xa son moitos os anotados os campamentos de verán. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos. De novo, volve a organizar esta actividade na que se pretende a conciliación da vida familiar e laboral, pero tamén para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época estival. Hai 4 quendas. A primeira xa comenzará o 23 deste mes de xuño e a última sería en agosto, do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario é de mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a verres a gasos festivos. Existe tamén a posibilidade de un horario ampliado, de 8 da mañán a 3 da tarde, se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros ou de 70 se queren o horario ampliado, mentras que os irmáns na mesma quenda pois pagarían 30 euros. Realizarán actividades varias, tamén farán manualidades, visitarán o parque acuático, farán cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva vai a ser no local social e tamén no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse seguirá aberto ata o próximo 16 de xuño. Ese sería o último día. Poden inscribirse no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica. E tamén na xornada de hoxe martes comeza a actividade de verán saudable. Dende hoxe martes ata o 4 de setembro o Concello volve a organizar a actividade verán saudable para persoas adultas maiores de 18 anos e que se realiza na zona verde do Acevedo. En calquera caso, había 2 turnos, ao final só se vai a facer o turno de tarde. Van a ser, polo tanto, martes e xoves de 8 da tarde a 9 da tarde, de 8 a 9, martes e xoves, e se realizará, insistimos, no recinto verde do Parque Acuático, Xardín Botánico ou Paseo Fluvial. Hoxe comeza esta actividade. Realizarán pois actividades de zumba, aquallín, ximnasia de mantemento, andainas ou xogos tradicionais. O prazo para anotarse, aínda, se alguén quere anotarse, podería sumarse. Hai que facelo no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. O precio é de 13 euros o mes para os adultos de 18 a 65 anos e maiores de 65 anos sería 9 euros o mes. A actividade, insistimos, verán saudable, comeza hoxe martes, día de xuño, será martes e xoves ata o 4 de setembro. Tamén dende a Oficina de Emprego de Cerceda nos informan de que se precisa para Cerceda camareiro ou camareira para cafetería e tamén servicio de comidas. Sería contrato a xornada completa con salario según convenio, non se precisa experiencia e a incorporación sería inmediata. Tamén se precisa cociñeiro ou cociñeira para a elaboración de menús con xornada completa, salario según convenio, con experiencia e incorporación inmediata. Os interesados poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01 e en este caso dirixirse á Oficina de Emprego ou a través do correo electrónico promocioneconómica@cerceda.es. Agora falamos de festas. Si a pasada fin de semana xa houbo festas en 2 parroquias de Cerceda, agora volve a haber festas en Cerceda. En concreto, esta fin de semana son as festas do San Antonio en Cerceda, festas do San Antón, que van a ser os días 12, 13, 13, 14 e 15, é dicir, este venres, sábado e domingo, venres, sábado e domingo. Comeza xa este venres día 13 con dianas e alboradas e haberá misa solene na honra ao San Antonio e sesión vermú
en este caso con disco móvil. Xa este venres á noite actuará o grupo Tania Beiras e disco móvil Chocolate co DJ Ferré. Isto será este venres. E tamén este sábado, día 14, no campo da Feira de Cerceda, sesión Vermú, e pola noite o grupo Bomba e disco móvil Impacto co DJ Sonic, e despois, por último domingo, día 15, sesión Vermú co dúo Dilema. 3 días de festas para o San Antonio esta fin de semana en Cerceda. E tamén esta fin de semana en Cerceda terá lugar o sábado en concreto, na Avenida do Mesón, o Festival de Música Rock O Son do Campiño. Será este sábado, insistimos, día 14, con esta variedade de grupos de Cerceda e da súa contorna, da nosa contorna, como son Peter Selec, Gen de Beat, o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe Ruxe e Cenzar. Todo elo de xeito gratuito en Cerceda este sábado 14 de xuño. Pero haberá máis actividades máis adiante, en concreto, dentro de 2 fins de semana son as festas na honra Virxen do Carmen en Queixas. Será o 21 de xuño, sábado 21 de xuño, na honra Virxen do Carmen en Queixas, na que haberá misa solemne a 1, e despois na sesión Vermú estará o grupo H e pola noite o grupo H e dúo Dilema. O domingo 8, ou mellor dito, domingo que ven, día 15 de xuño, a Comisión de Festas de Queixas vai a estar no Bochinche, aberto de 11 da mañán a 1, para tomar algo aqueles que queiran e tamén aqueles que desexen entregar o seu donativo para a organización das festas. Falamos do campamento dixital, porque o Aula CEMIT de Cerceda organiza unha nova edición do campamento dixital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano van a contar con 2 edicións, unha para nenos e nenas de 9 a 11 anos e outra para nenos e nenas de 12 a 13 anos. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Trátase de unha actividade de balde para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscricións poden facelas por teléfono no 881 02 51 31, 881 02 51 31 ou por WhatsApp no teléfono de WhatsApp 644 52 99 90. Agora falámosles de unha exposición novedosa que se pode ver na sala de exposición Xosé Neira Vilas, ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda. En este caso se chama Expo Lego, xogar, xogar e volta a xogar. Se trata de unha bonita colección de figuras, de edificios, de rúas, de todo tipo de eventos feitos con pezas de Lego. Esta exposición estará ata o próximo 20 de xuño e pode verse de luns a venres de 3 da tarde a 8, de luns a venres de 3 da tarde a 8 na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Lembren que está na Biblioteca Municipal de Cerceda e se pode visitar de luns a venres. Cambiamos de tema, falamos agora da listaxe definitiva da guardería, porque se publicaba a semana pasada todos os que accederon con plaza para a Escola Infantil Os Pillavans para o próximo curso escolar 2025-2026. Agora, todos eles teñen que formalizar a matrícula na segunda quincena deste mes, é dicir, dende o 15 de xuño ata o 30 de xuño deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral e formalizar a matrícula. Unha matrícula que terá que ser con estes datos, coa confirmación da matrícula, co contrato asinado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e o DNI daquelas persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Si non fan a matrícula nesta segunda quincena deste mes, pois perderían os dereitos da mesma. Falámoslles agora de que o Concello de Cerceda está facendo un novo control de pombas no casco urbano de Cerceda a través de unha empresa concesionaria.
pois en este caso se volve a facer de novo pola denuncia de veciños que estas pombas están causando debido á súa afluencia importante, pois está causando desperfectos en algunhas fachadas, canalóns, etc. Así que, se alguén é coñecedor de puntos nos que existan niños ou afluencia de pombas importante, se poñan en contacto co número de teléfono 618 437 620, que é o teléfono da empresa Control de Pragas Paderne. E se vostede está pendente de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepa que poderá facelo no mes que ven, no mes de xullo. Do 24 ata o 31 de xullo no campo da feira de Cerceda haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control que se encarga da ITV. Vai a estar polas mañáns de 9 a 1:30 e polas tardes de 3:15 a 6. O primeiro día, o 24, só estarán pola mañán, o igual que o último día, o 31, que só estarán pola mañán. Se queren xa poden pedir cita previa. Poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou pola súa páxina web www.sicitv.com. E un día máis recordámoslles que o Concello de Cerceda volveu a convocar as axudas de fomento da natalidade e asentamento poboacional para esta anualidade. Ten por obxectivo establecer as bases reguladoras para que, en este caso, as familias podan obter unha axuda económica de 300 euros con pago único por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. É un pago de 300 euros. O prazo de solicitudes vai estar aberto ata o 30 de novembro deste ano. Son axudas de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento tamén ou por adopción en Cerceda. Si incluso informarlles que estas axudas son compatibles con calquera outras axudas que podan acadar de outras administracións públicas. Pois hoxe nos deportes nos imos a falar dos nosos veciños en Ginebra, porque, como xa falamos moitas veces, ali temos equipo de fútbol que leva o noso nome, equipo de fútbol de Genève, o sea, decir, Cerceda de Ginebra, o equipo de fútbol senior do equipo do Clube Deportivo Cerceda de Ginebra acaba de ascender á terceira división da Liga Suiza, que ven equivalendo a que ven sendo aquí a primeira categoría de Galicia, por exemplo, onde subiu agora o Queixas. Por tanto, vamos a felicitar o Clube Senior do equipo de fútbol Cerceda de Ginebra, que acaba de ascender brillantemente tamén de categoría. O Clube de Cerceda tamén ten outro equipo de veteranos que disputa tamén ligas ali en Ginebra. Clube que preside Manuel García e que dirixe técnicamente Juan Álvarez. Noraboa polo ascenso do Cerceda de Ginebra na Liga Suiza, ascenso a terceira división. E rematamos co tempo. Durante mañán mércores Galicia quedará na influencia dun embolsamento de aire frío en altura que se situará ao oeste da comunidade e que dará lugar á inestabilidade atmosférica. Así teremos un día de intervalos nubosos con posibilidade de chubascos mañán. As temperaturas sufrirán un notable descenso, sobre todo os valores máximos. Os ventos soprarán do sur-suroeste moderados en xeral. Pois con este tempo revolto rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a Udos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.